As pacientes de cancro de mama collen o altofalante na nova campaña de concienciación sobre esta enfermidade da Asociación Española contra o Cancro. Recoge sentimientos, recoge emociones, recoge realidades que muchas veces quedan en silencio, como dice la campaña. Seu lema "Nos lo tomamos a pecho". O seu obxectivo, poñer o foco no que realmente significa vivir con cancro de mama máis aló do diagnóstico e o tratamento. A ti se te para la vida, pero los demás no. Y entonces tienes que adaptarte a ese ritmo, decir: "Bueno, vale, estoy pasando por esto, pero tengo que continuar". Pacientes e superviventes co-crearon e agora protagonizan esta campaña. Tamén os seus familiares máis próximos. "Nos lo tomamos a pecho" recolle os seus sentimentos, que a súa contorna non as entende, que os médicos minimizan o impacto e que as campañas mediáticas simplifican o que supón vivir coa enfermidade. Para mí el miedo ha estado presente desde la primera vez que me enfrenté al diagnóstico de cáncer, allá por 1993. Mis hijos eran pequeños y mi miedo era no tener vida para poder criarlos. El miedo siempre está presente cuando vas a los controles. Que no es fácil entender hasta que lo pasas, pero creo que sí que ayuda muchísimo a visibilizarlo y a entender a la otra parte de la sociedad. Porque os impactos que sofren estas pacientes afectan a todos os eidos da súa vida, emocional, físico, social e laboral. Ves que hay gente que dice: "Jo, que", desde el diagnóstico inicial, ¿eh?, luego ya no, "qué pena". A mí no me gusta que me tengan pena. Tampoco que me consideren una heroína, porque no lo soy. Yo al final peleo y lucho por mí y por los míos. Es una cuestión egoísta. Por exemplo, segundo o estudo do Observatorio do Cancro da Asociación, na fase de supervivencia case o 65% teñen medo con frecuencia que o cancro reapareza. O 57% din estar preocupadas polo seu aspecto físico polo cancro e os tratamentos, e o 36% asegura ter mala calidade de vida. Y con 30 años pues, o 40, tienes mucho carrera por delante para tener que trabajar y cómo te incorporas, ¿no? Y cómo sacas eso adelante. Al final tienes que sacar mucha fuerza y son muchas dudas y mucha incertidumbre la que se te viene encima. Mi planteamiento, por ejemplo, fue que yo me podía ir de otra forma, pero esta enfermedad no me iba a llevar, no me iba a llevar. Y a veces, pues sí, te sientes muy sola. En España, o 24% dos diagnósticos de cancro de mama prodúcense en mulleres menores de 50 anos. Segundo datos do Observatorio do Cancro da Asociación, na provincia de Pontevedra rexistráronse 768 novos casos de cancro de mama o ano pasado. Deles, 172 foron en persoas menores de 50 anos. Cabe destacar que a supervivencia media é dun 85%. Sabiendo que, como dice la campaña, la realidad no es rosa, es dura, pero se puede luchar y, compañeras, se puede salir adelante.